nós non é ninguna novidade eso. Aquí en Galicia, durante os últimos anos, o que estamos vendo, eu dicía ademais que aplicaba o concepto de prioridade popular, que era primeiro eles, es decir, os do Partido Popular, e despois o resto. Por tanto, a mí non me sorprende o concepto de prioridade nacional en materia de sanidade e social, porque eso está o facendo o propio Partido Popular nas asignacións políticas presupuestarias que fai en relación cos ayuntamentos onde goberna ou onde non goberna. E, por tanto, esa indignidade é absoluta, pero é a que nos leva facendo durante os últimos anos o Partido Popular, primeiro solamente gobernando para os membros do Partido Popular e dos concellos do Partido Popular. Ahora dá un salto e ahora fala de prioridade nacional para os que non son nacionais. Bueno, pois é seguir na mesma línea. E ese coqueteo con Vox, porque sabe que eso é unha das cuestións que vai estar presente tamén nas próximas eleccións municipais, que Vox vai a ter concellais en Galicia, ¿no? Por primeira vez. E iso lle vai impedir, en moitos casos, chegar a gobernos, ou en todo caso, para chegar a gobernos terá que acordar con Vox, ¿no? Que agora se articula como verdadeiro socio do Partido Popular. E iso para eles vai ser un gran problema e un gran inconveniente. Pero xa están comprando argumentos políticos como de prioridade nacional, que aquí en Galicia é prioridade popular, ¿no? Por tanto, eu estou absolutamente disconforme con esa posición política do Partido Popular.